Galicia e Portugal planean a construcción dun gran parque transfronteirizo que será o primeiro de Europa destas características. O Parque da Amizade responde á vontade dos dous concellos de trazar unha xenda estratégica común, de crear un verdadeiro espazo público europeo e de consolidarlo a través dunha unión peonil e ciclable. Así será este Parque da Amizade, un lugar onde non existan as fronteiras e un lugar que se construirá as beiras do Miño, onde se miran o espazo da Fortaleza de Goián e o Parque do Castelinho en Cerveira. Unha idea a de traballar xuntos que xa puseron en práctica os nosos antepasados a pesar das adversidades. Os nosos antepasados xa estiveron xuntos á beira deste río para afrontar, por exemplo, a dureza das ditaduras, para compartir bens de primeira necesidade co contrabando, cando se compartía azúcar, café, penicilina, e ambas marxes estaban voltas para o río. A súa presentación foi aquí, neste auditorio da Fortaleza de Goián. O acto contou coa presenza de autoridades estatais, autonómicas e locais de ambas as beiras do Miño que quixeron apoiar e impulsar un proxecto que estará unido por unha ponte para peóns e bicis. Unha ponte peonil baixo impacto que achegará aínda máis a esta ocasión única de poder participar en unha obra que claramente, como ha comentado o CEO, é un medio para unha obra de moita maior envergadura como é conectar dos países con un parque transfronterizo. Un parque que nace coa idea de prestar o mellor servizo ás persoas independentemente do lugar onde viven. Un parque transfronterizo para o usufruto das persoas.